As compras nos comercios asociados á zona aberta de Vilagarcía durante as próximas semanas poden ser unha aventura. A Asociación de Comerciantes presenta a súa nova campaña polo Día do Pai, unha promoción na que se sorteará unha viaxe para toda a familia. A nova campaña do Día do Pai, que celebraremos con un sorteo o 20 de marzo nas oficinas de zona aberta. Poderán participar, por suposto, todos aqueles que merquen nos nosos establecementos a través de, como facemos xa últimamente, co ticket de caixa. O gañador recibirá unha viaxe para toda a familia a un parque de aventuras de Portugal. Poderán escoller a fin de semana que desexen. Vamos a dar un pouco de marxen a que elixan eles o fin de semana que queren facer. Neste caso vai ser en Portugal, en unha zona de aventuras, e van a poder escoller eles, pois, bueno, as actividades, digamos, que queren realizar en familia, non? É un fin de semana completo, e, bueno, esperemos que sexa, pois, bueno, de agradecer a todos, non? A campaña permite incentivar as compras no comercio nunha época de tempada baixa. Unha campaña que facemos, como sempre, todos os anos, pois, para un pouco incentivar as compras, sobre todo nesta época, non? Nesta época que é unha época, digamos, un pouco máis baixa. Animamos a todo o mundo a que veña a participar na nosa campaña. Dende a asociación teñen boas expectativas con esta campaña, xa que o Día do Pai cadra en domingo, o que permite que aumenten as celebracións. Bueno, pois a verdade é que sempre funcionan, non? Porque, bueno, son datas que nos gusta celebrar, neste caso, ademais, como coincide co día 19 un domingo, sempre se celebra máis, dependendo si o día é festivo ou é un domingo, pois, bueno, se suele celebrar máis ou menos. En este caso, como o 19 coincide en domingo, esperemos que a campaña, pois, funcione ben. Dende Zona Aberta sinalan que os agasallos máis demandados nesta época son os perfumes e o téxtil, especialmente a roupa de deporte. Aproveitando a presentación, a asociación tamén quixo mandar unha mensaxe de apoio ao pobo ucraíno, especialmente aos nenos e nenas refuxiados.